Son as 10:15 agora mesmo da mañá. No, 10:15. 10:15, correcto, sí, que é unha cousa moi diferente. Son as 10 da mañá, xa estamos aquí que as mesas abertas xa podedes vir votar as falsas eleccións do qué? Queda constituída a mesa da zona 3. E quen é o presidente? O presidente eres tú. Va. Aquí que veña a votar quen queira, temos aquí os votos, o merchandising. Tú non sueles votar, Laura? No, non voto. É un xogo no que ti participas e despois cambian as reglas. Que se parece hoxe facer unha excepción e votar? Hoxe vou facer unha excepción. Además que temos unha mesa electoral aquí en Amodo Tenda, que non sei se a coñeces, pero é unha tenda maravillosa, tenda que ten artesanía de Galicia. Hai unha xente moi riquiña atendendo. Teñen días como todo o mundo, pero... Pois tamén, sí. Mira, estamos organizando unhas falsas eleccións, chamámbolas, para saber como opina a cidade un ano antes das municipais, que dentro dun ano hai que volver a escoller. Se votar expresamente, enteraxeste previamente de que facíamos este evento? Sí, vímolo en Instagram, parecéndonos unha boa iniciativa e sí que estamos exercendo o noso dereito. Isto é moi serio, Está moi serio. Isto é moi serio. Eu tomo moi en Eu serio. tamén quería agradecer a participación hoxe dos interventores, dos apoderados. Es claro que vas a votar las eleccións do ano que ven? Sí. Sí. Isto vai paso a paso, non se pode adiantar tanta cousa. Sí. Bueno, para o Concello non moito, pero para general seguro. Ainda falta moito. Durante un ano pasan moitas cousas. Cuido que vou votar de lo malo, lo menos malo. Todavía no están claros los candidatos, por lo tanto no tengo idea. Sé por cuál no voy a votar. Pero, por exemplo, conoces quen é o alcalde aquí? Sí, Jacome, o así, ¿no? Jacome, sí. Como ves a situación municipal aquí? Un pouco gris. Sí, un pouco caótica, diría eu. Caótica, non eres a primeira que o dice. Bueno, pois mal, evidentemente. Levamos 7 anos unha mini dictadura, estaría ben cambiar a cousa. Bueno, pois aí tes a oportunidade. Entón, contemos usted, cal é a súa opinión do alcalde que temos? Sen vergüenza, para min. A min non me gusta a maneira de gobernar de. Só levo para festas, que mira que a mí... Mal. Isto non é normal. Que quen o vexa normal, pois algo falla. Porque merece gobernar o país, só están. É como cando se dizaba ali nos pueblos a xente unhas cas outras. Fan igual, pior ainda. Podía facer un pouco mellor o alcalde. Muy mal este señor, vamos. En el Couto nos tienen con la avenida de Portugal sin poder transitarla. En este caso este señor o que dice, o que vai facendo, o que vai prometendo vai no cumplindo. Mira que ten o xardín ali que non... O posío. O posío. A ver cando abre, como queda, porque vexo moito cemento así. Para mí es un buen alcalde. Que é o que máis lle gusta do que fai? Bueno, me gusta todo. Él tiene sus manías, pero bueno, a mí me gusta. Él ha hecho muchas cosas buenas para Orense. Na zona da que vivimos nós, pois leva aí unha carretera sen arreglar, toda destruidiña, pois é na zona da finca da Marquesa. Despois eu vexo moitas festas, pero pouco apoio aos eventos culturais, non? Así que eso tamén me chama un pouquiño, me saltan as alarmas. Tú estás contenta ca alcaldía? A verdade é que sí. Que é o que máis che gusta? O que está facendo pola xente nova, festas, e eso está... Panorama tira, amiga, A gramola, esas cousas... E como crees que está facendo a oposición? Yo lo que creo que tenía que haber é unha moción de censura, pero ya. Creo que están nunha situación un pouco difícil por como é o alcalde e dentro do que cabe fan o que poden, sinceramente. Creo que debería mellorarse bastante. Non vexo que haxa unha oposición que poida mellorar estas cousas. Son un marrao, son escarosos. De política entendo pouco. Eu son jubilado e cobro a miña pajiña, vou marralando e fora. É os políticos que se maten eles entre eles. A oposición, hai alguén que creo que está empezando a destacar un pouco. Unha rapaciña. Pero, por exemplo, tú saberías nomear a alguén da oposición? Non, a verdade é que non. Sorprendeume a mí mesmo, non? No te podría dar los nombres. Amiguiño, animas usted? Nada. O que espero e o que desexo e o que eu quero é que o Partido Popular teña unha maioría absoluta, eso que eu quero. Pois que evidentemente non se repita o que estamos vivindo ahora. Es que es muy difícil. Hoy políticos de verdad no existen. De raza. O PSOE está como está. O Bloque subirá algo cos votos que ya arrancará o PSOE, PP manterá na liña e Jacome, si os tribunais non o impiden, pois seguirá aí. Estou convencido que non vai chegar a ser candidato Gonzalo Pérez Jacome. Vai intentar igualmente seguir aí manexando todo dende atrás. Amparado nese partido que de súpeto vai ser un partido, xa non é unha marca persoal, ese cambio vaise apreciar. Se votamos, gañamos. Eso non pasa sempre así, logo non sei por qué, pero dice moito e queda ben. Eu, desde logo, que salga quen queira menos o PP. Unha cousa, eu creo, teño entendido que aquí a liña nova dos buses tuvo moito éxito, así que vamos mirar na parada do bus a ver se pode atendernos alguén en primicia.
mala sorte. Creo que tienen que hacerse conocer más allá del día de la votación o los días antes o los días después. Hay mucha disputa entre lo que es de la Xunta y lo que es de Orense. Entonces aquí hay un límite. Se levantan 3 adoquines. Estos 3 adoquines, uno le toca a la Diputación, esta nos toca y los 3 adoquines siguen allí. Menos mal que facemos unhas eleccións. Hai que aguantar, hai que ser sufridos, non vale outro. Bueno, moitas grazas. Conchi, non Hola, mi amor. ¿Que me están engañando? No me digas, porque entonces no escribo, Rosa. ¡Hala! El plan siempre desde el principio fue echar a Gonzalo Pérez Jácome. Tenemos otra oportunidad, vamos a intentar aprovecharla. Quien no siga este plan, no sé si es por miedo, si porque es mejor estar en la oposición y no quieren gobernar. Tenemos una tarjetilla suya para que la plante. Polo menos traemos ese cachiño de plástico algo cheo. Moi ben. Pintaba fea, mañá pintaba bastante fea, pero bueno, nós tamén un domingo pondimos tan cedo. A nós botounos o cura. Botounos o padre. O padre. Tan, aí os veñen. Hasta o último metro. Vamos, esa mesa da ponte. Enchiña de democracia. Democracia orensana. Real, democracia real ya. Por nada, vámonos de aquí. Vamos comer algo tamén somos de Dios. Somos de Dios. Veña, listo. Chao. Se cerró y no.